Basta un semáforo para desatar unha nova treboada entre a Autoridade Portuaria de Vilagarcía e o goberno local da cidade. A intención de Rabella era regular o tránsito de peóns entre o parque de Miguel Hernández e a Praia da Concha. É unha vía de dominio público portuario. Dende o Porto, que critican agora é que o Concello pide unha resposta a un escrito no que se detalle esa demanda, un documento que, segundo a presidenta do Porto, non existe. Din que é unha mostra máis da falta de respecto á institución. El alcalde de Vilagarcía obvia las más elementales normas de cortesía, lealtad institucional en su relación con esta autoridade portuaria. Segundo a presidenta da Autoridade Portuaria, o Concello ten no seu poder ata 5 escritos procedentes do Portos que aínda non se lle deu resposta. Para Sagrario Franco, esa é unha mostra máis da falta de respecto institucional que, segundo di, o executivo de Alberto Varela profesa contra a institución que ela dirixe. Di ademais que é contraditorio que agora sexa o Concello o que pide unha resposta a unha petición que ninguén formulou. El alcalde demuestra hacer uso de una doble vara de medir, cuando por una parte reprocha al puerto su falta de respuesta a una solicitud que aún no ha sido presentada oficialmente, mientras que por otro lado no se ha dignado en contestar a las últimas 5 cartas que se han remitido desde esta autoridad portuaria. Ademais, a presidenta do Porto, Vilagarcía, di lamentar que o goberno local da cidade pretenda responsabilizalos a eles dos problemas de tráfico que sofre a cidade. Sagrario Franco asegura respectar o modelo peonil no que traballa o executivo local, pero pide que non se empregue a autoridade portuaria como chivo expiatorio ante repercusións negativas que, segundo di, os últimos cambios en materia de tráfico trouxeron pros vilagarciáns. La falta de dimensionamiento de las repercusiones de las obras realizadas, de previsión y de comunicación en este ámbito son responsabilidad única y exclusivamente del gobierno local y su acusación de la que la autoridad portuaria agrava la situación del tráfico y está perjudicando seriamente a los vilagarcianos y a la ciudad sería risible si no fuese reflejo de unha visión distorsionada de la realidad. E engade que con este último ataque dende Rabella semella que o alcalde quere crear unha cortina de fume para tapar as súas decisións respecto ao tráfico na cidade. Unhas medidas lexítimas, di Franco, aínda que tomadas, segundo engade, sen reunirse nin consensuar con outras administracións titulares de viais, como é o caso da Autoridade Portuaria.